nun paraíso que non asemellaba con ningún outro lugar do mundo. Era Caranza. A xente vagaba polas rúas, por Sol, por María, por Dolores, por Benito Viceto. pero esa mesma xente choraba ferida e ben fodida. Menos mal que ali estaba o gran Pachara. Saraba! Saraba, Pachara! Por ali andaba, todavía sin operar, a estupenda Paula Vázquez. ¡Qué boa está! ¡Qué boa está! Tamén estaba o non menos estupendo Jesús Vázquez. Salazar! Salazar! O Aniceto Labodrama. Saraba! Saraba, Labodrama, Saraba! Tamén estaba o general. En fin, imos todos. Vai o carallo, e vai, e vai, e vai. Vai o carallo, e vai, e vai, e vai. Come un grolo enchido ata cima que eu quero olvidar, pois a cousa é ben fodida. Vamos todos tolear coa estatua tan gris como general. Alguén ten que decilo ou nos van a reventar. E eu que eu digo, deixádenos un pouco respirar, porque estamos hasta os huevos que pagan o parking xa. Vai o carallo, e vai, e vai, e vai. Vai o carallo. Vai, vai, vai. Un bonito, sí señor. Vai, vai. Vai, vai. Vai, ok. Y de vos ahí. ¿Será posible? Pois vai a forma de empezar. Menos mal que saían interrumpiros, porque senón non sei o que serían capaces de decir. Ben, boas tardes, donas e señores, amigos incondicionais de Diario de Ferrol. Moitas gracias por acompañarnos un ano máis nesta festa do noso xornal, na que se fará entrega dos premios Diario de Ferrol na súa segunda edición e que coincide co seu terceiro aniversario. O que parecía unha utopía fíxose realidade co compromiso profesional e empresarial dun grupo de persoas que dende o primeiro momento contaron coa acollida máis cordial dos lectores, que compartiron a ilusión de cantos fixeron realidade o proxecto. Nós, como ao tango, non podemos dicir que 20 anos non é nada, porque, como vostedes acaban de comprobar, este foi o produto de tan só 3 anos. Hoxe, o Diario de Ferrol está rexiamente instalado na sociedade de toda a comarca, e nada mellor que unha ocasión como esta, en vivo e en directo, para agradecerlles o seu apoio. Temos que agradecer tamén a inestimable colaboración do recinto feiral Fimo, que nos acolle nestas magníficas instalacións ubicadas neste recanto tan fermoso da nosa ría. Eu, pola miña parte, teño que agradecer esta oportunidade que se me brinda de facer de mestra de cerimonias. Eu chamome Yolanda Muiños, son actriz e son naronense, e a miña andadura teatral escomezou en Narón, estendéndose por toda a comarca de Ferrolterra. E sempre ali estaban desde o primeiro día Diario de Ferrol para sacar un artigo, unha entrevista, unha fotografía, e sempre iban ver os espectáculos para despois facer unhas estupendas críticas como as que fai Nicolás Vidal. Por todo iso é polo que eu estou contenta e síntome moi honrada de estar aquí con todos vostedes. Como xa comprobaron, hoxe nos van a acompañar tamén os fabulosos Fucking Brothers, que son un dúo ferrolterrá que ven acadando éxito tras éxito durante moitos anos. E é normal, porque talento artístico non lles falta, pero como viron, cara dura tampouco. Hoxe están aquí gracias al Diario de Ferrol, fixeron un oco na súa apretada axenda e viñeron dende Cabo Cañaveral, no seu Challenger, até Punta Arnela. Eles teñen, rían, eles teñen un repertorio coñecido por todos,
porque foi plaxeado hasta esa cidade por cantautores de todo o mundo. E, por certo, eles nunca cobraron dereitos de autor, porque todo o mundo sabe que os ferroláns son moi altruistas. Pero antes de saudalos como é debido, quero darlle a noraboa ao equipo de profesionais que integran a plantilla do Diario de Ferrol. Todos eles, dende a mesa de redacción, ata os repartidores que achegan o xornal mesmo á porta da súa casa, para que vostedes poidan dispoñer das novas nada máis erguerse, pasando polo equipo comercial, administrativo, de fotoreporteiros, infográfico e de rotativa, e tamén a persona encargada de organizar este evento, da miña parte, dende logo. Todos eles, como dicía, fan posible o milagre diario que supón sacar á rúa un xornal. Encher a cotía un mínimo de 72 páxinas de información coa calidade que dende o primeiro día mantén Diario de Ferrol é algo do que podemos presumir toda a xente de Ferrolterra. Dende aquí, a nosa noraboa para estes xoves profesionais. No nome de todos eles, gracias. No nome de todos eles e como máximo responsable, abrirá oficialmente este acto o noso director. Ten a palabra don Xermán Castro, director de Diario de Ferrol. Ilustrísimas autoridades, señoras e señores, amigos todos, un ano máis, no nome de todo o equipo que participa na confección de Diario de Ferrol, expressolles a máis profunda gratitude por querer compartir con nós esta singular cita. Non me cansarei de dicir, aínda co perigo de ser reiterativo, que a extraordinaria resposta con que vostedes nos distinguen reconfórtanos e anímanos a non baixar a garda e continuar co mesmo entusiasmo co que comezabamos a andaina aquel 2 de xuño de 1999. Vemos con verdadeira ledicia e satisfacción que cada vez son máis os lectores, suscriptores, anunciantes e simpatizantes que, como vostedes saben, constitúen os pilares e auténticos soportes dun proxecto como este. A boa marcha de Diario de Ferrol non fai senón reafirmarnos nos principios que inspiraron a xestación desta singular empresa. Se ben ao longo do camiño tratamos e trataremos de mellorar o noso servicio tanto no que atinxe a cobertura informativa como a medios de distribución e recursos tecnolóxicos. Neste marco, teño que salientar que desde principios de ano Diario de Ferrol deu un impulso máis adicando un maior espacio a áreas como deportes e a vida social, política e empresarial do puxante Concello de Narón. Isto supuxo que das 64 páxinas coas que partíamos hai 3 anos, academos a 72 en períodos normais e as 80 páxinas os domingos. Ademais, este esforzo vese traducido na xeneración de algúns postos de traballo. Seguiremos mantendo o respeto á pluralidade como unha das nosas bandeiras. Seguiremos traballando coa maior obxectividade, veracidade e profesionalidade e o noso discurso editorial defenderá con verbo encendido, se fose preciso, os intereses de Ferrolterra. Diario de Ferrol quere ser e está a ser un valioso instrumento na reinvención do que foi, até o de agora, o rumbo dunha cidade concebida por e para o Estado. Pelexamos e pelexaremos codo con codo cos axentes sociais e económicos pola diversificación industrial, rematando dunha vez coas servidumes do monocultivo que tantos desacougos nos produxo. Iso non quere dicir, ni moito menos, que renunciemos ao noso pasado. Polo contrario, sentímonos orgullosos de xogar un papel no concerto das cidades da Ilustración, de ser referente fundamental para a Mariña Española e de acoller na nosa ría uns estaleiros que compiten cos mellores do mundo e un legado monumental para o que solicitamos da UNESCO a Declaración de Patrimonio Universal. Loitamos e loitaremos por acabar co aillamento secular, dotándonos da necesaria infraestructura en materia de comunicacións e como cidade ou comarca que comparte sede da Universidade non abandonaremos o empeño de que a institución académica se integre progresivamente na poboación e sexa un mecanismo decisivo
remando na mesma dirección que remamos todos, que non é outra que aquela que nos leva a unhas maiores cotas de benestar material, cultural e intelectual. Tampouco imos a desistir do noso propósito de conseguir que Ferrol e a Coruña, coas súas respectivas áreas de influencia, cos seus perfiles complementarios, conformen algún día, non lonxano, e hai que darse presa, o grande eixo ártabro que permita nesta era da globalización, na que se prodigan todo tipo de alianzas e fusións, que nos permita, digo, sumar esforzos e introducir equilibrios fronte a iniciativas deste xénero que xa están en marcha polo sur de Galicia. Hai que romper cos medos, cos temores e cos localismos caducos. Hai que ilusionar a cidadanía con novas ideas. Hai que darlle contido ao discurso político. E este é o momento de reinventar o noso futuro e subirnos ao tren da modernización, ao que semella que sempre chegamos tarde. Estas son as claves do noso traballo diario e estamos convencidos de que estes son os factores que marcan o éxito da traxectoria deste xoven xornal. Convidamos, pois, a todos aqueles ferroláns e ferrolterráns que non o fixeron aínda a que se integren na gran familia de Diario de Ferrol, xa que cantos máis sexamos, con máis autoridade defenderemos os intereses de Ferrolterra. Señoras e señores, estamos aquí para lembrar de onde vimos e hacia onde camiñamos como empresa xornalística, pero tamén para agasallar a persoas e entidades que destacan polo seu labor, pola súa entrega e polo seu sacrificio nos diversos campos da cultura, economía, universidade, educación, acción social e deporte. Diario de Ferrol, aínda que xa o fai desde as súas páxinas co debido tratamento, quere reflexar neste acto o recoñecemento a esas persoas ou entidades que son capaces de situar o listón moi alto para exemplo dos demais. Noraboa xa que logo a todos os premiados desta segunda edición e vaya o noso agradecemento ás 5 mesas de xurados pola súa xenerosa colaboración. Eles foron os que democráticamente puxeron nomes e apelidos aos galardóns. Agradecemento tamén para a actriz naronense Yolanda Muiños, que aceptou o papel de condutora desta gala, e aos fabulosos cubatas de Fucking Brothers, que contribuirán a que pasemos unha velada moi divertida. Convídolles a que activen o sentido do humor, que é unha terapia moi saudable, sen menoscabo da solemnidade que obrigadamente demanda este acontecimento. E a mellor proba de que o humor é un valioso exercicio vital témola hoxe aquí ao ser precisamente un dos premiados o Museo do Humor de Fene. No capítulo de gratitudes, aínda que xa o adiantou a nosa presentadora, creo que é un deber de cortesía que tamén eu cite a dirección de Fimo pola cesión destas instalacións. E, finalmente, un recoñecemento especial para unha persoa que xa non figura na mancheta deste xornal, pero que sigue estando moi pertiño de todos nós e do proxecto. Estou a falar da ex-xerente Chelo Loureiro. A ela se debe, en xesto totalmente desinteresado e xeneroso, o deseño e guión desta gala na que Ferrol e a súa comarca, representados aquí polos seus alcaldes, son os grandes protagonistas. Para Chelo Loureiro, para os premiados e mencionados e para o equipo de profesionais que fai posible Diario de Ferrol, pídolles un forte aplauso. Moitas gracias. Muchísimas gracias, señor Mangansón. Vamos a dedicar una canción después de esas palabras tan bellas que ha tenido hacia nosotros. Toda una vida me estaría contigo, no me importa el soporte, pucheo internet, pero sobre ti toda una vida. Fotoperiodistas, hacedme entrevistas, tengo 1000 conquistas y las tengo que contar. No me cansaría de aparecer siempre, pero siempre, siempre. Si no es en la contra, pues en la portada, lo mismo me da. Toda una vida
acabó. Gracias a mi ejemplo es muy evidente que su coeficiente sube una barbaridad. Gracias. Como ven, eles son os protagonistas, claro. O que chamaríamos en cine os chupaplanos, en teatro os chupafocos. Claro que nun evento como este, como les chamaríamos? Os chupa... Ben, é igual. Eu o meu. A figura representativa que recibirán os premiados de Diario de Ferrol 2002 son esculturas en bronce do artista portugués ferrolterrán Manuel Patiña. Patiña fixo esta interpretación da alegoría da fama que Diario de Ferrol tomou como imaxe corporativa a partir da fonte da fama que, como todos vostedes saben, está situada na Praza Bella, frente á porta do Parque do Arsenal. A alegoría da fama, apoiada sobre unha esfera na famosa fonte ferrolá, ven a recordarnos do inestable que a fama é e do esforzo e equilibrio que a fama conleva. Pero tamén leva unha trompeta. Por iso que nos pensamos que a alegoría da fama de Patiña soplará para sempre nos nosos premiados e lles fará acadar máis éxitos. Como todos vostedes saben e recordan da edición anterior, estes premios de carácter anual teñen como fin recoñecer o traballo de persoas, colectivos ou empresas de Ferrol e comarca nas áreas de cultura, economía e desenvolvemento, educación e universidade, acción social e deportes. E comezaremos polo premio Diario de Ferrol 2002 de Acción Social. O xurado formado por Belén Gómez, concelleira de Servicios Sociais no Concello de Ferrol, Pilar Lourido, responsable de Comunicación de Cáritas, Pablo Sánchez, traballador social da Residencia Mi Casa e voluntario de Dignidad, Amalia Rodríguez, de Aspaneps, Asociación de Pais de Nenos con Problemas Psicosociais, entidade que acadou o premio o pasado ano, e Mencha Blanco, redactora de Diario de Ferrol. Foi quen decidiu conceder o premio de Acción Social á Asociación Asfedro. Vexamos unhas imaxes. O xurado de Acción Social premia a Asociación Ferrolá para o estudio e prevención de drogodependencias Asfedro. O seu papel como integrador laboral e social na nosa comarca, a súa escola de rehabilitación no Confurco e o traballo do seu equipo de voluntarios fan no merecedor deste premio. Asfedro céntrase tamén na reinserción dos mozos con familias desestructuradas e problemas de drogodependencia. O seu último proxecto conseguiu a formación de 36 demandantes de emprego menores de 25 anos nas ramas de albanelería, cantería e pintura. O xurado destacou tamén o arraigo de Asfedro e a súa influencia na modificación de hábitos no barrio de Caranza, un dos máis afectados polo problema das drogas. Na actualidade, a dirección da entidade está nas mans de Rogelio Rodríguez. Entregará o premio a presidenta do xurado, Belén Gómez, e recollerá o premio Rogelio Rodríguez, presidente de Asfedro. Moi bonito. Seguimos agora co premio Diario de Ferrol 2002 de Economía e Desenvolvemento. E o faremos tamén comezando cun interesante vídeo, pero antes presentamos o xurado que estaba formado por Olegario Míguez, presidente da Delegación de Ferrol do Colexio Oficial de Enxeñeiros Técnicos Industriais, Bernardo Lorenzo, concelleiro de Persoal e Promoción Económica e Emprego do Concello de Ferrol, José Marcote, director de deseño da empresa Diseño e Comunicación Occidente, Senén Paz,
director de Gairesa, empresa premiada o pasado ano, e Carlos Miragalla, xefe da sección de Economía de Diario de Ferrol. Concederon o Premio de Economía e Desenvolvemento á empresa Artabro Sandeu, ubicada no Polígono do Pozo, en Narón. O galardón deste apartado recae na empresa naronesa Artabro Sandeu, especializada no desenrolo da enxeñería para aplicacións no sector naval e industrial. O xurado tamén por unanimidade premiou a empresa de Carlos Yáñez pola súa capacidade de innovación tecnolóxica, pola elevada cualificación do plantel, polo seu esforzo de proxección internacional e pola alta calidade dos seus deseños e acabados. Este currículum permitiulle á firma ubicada no polígono Río do Pozo participar en proxectos como o Observatorio Astronómico de Canarias, no deseño dunha ponte do arquitecto Santiago Calatrava para a Arxentina e no desenvolvemento de maquinaria de aplicación para a industria auxiliar e do sector. Bueno, para a economía, a de o pequeno comercio de Ferrol. A pesar de todo, sigue aí loitando. Nena, espero que no alucines si me ves robando un paquete de Kleenex, una cinta virgen, un queso de bola o cualquier objeto de la sección de moda. Guárdate esa lata en el sombrero mientras yo le guiño un ojo al cajero. Roben, roben, roben en el hiper. Roben, roben, roben en el hiper. Perdone usted, señor vigilante, yo solo defiendo al pequeño comerciante. No sirvió de nada quejarse al alcalde, pues hoy en domingo cualquier hiper abre. No es ningún delito, yo no le pago, que a esto se le llama ajuste de mercado. Roben, roben, roben en el hiper. Roben, roben, roben en el hiper. Eles son a nosa banda sonora e estaban a darnos unhas clases de economía, roben en el hiper. Claro, con isto do euro, realmente, eu polo menos teño sempre o peto vacío, non sei vostedes. Bueno, unha advertencia, os premiados poden vir a falar aquí. Xa sei que isto impresiona, porque hai aquí unha tarima grande, porque os que non somos tamaño estándar, somos máis orixinais, necesitamos ás veces pois que nos quiten ou que nos poñan. Entón, é un aviso que todo o mundo pode vir aquí a falar, agradecer, si se quere. Vamos. Despois de escoitar Gracias. Pois despois de escoitar estes consellos, aunque tamén están aquí os concellos, imos co Premio Diario de Ferrol 2002 de Economía e Educación. Ai, me estou trastabillando. E claro, como están os alcaldes aquí diante, poñome un pouco... É que me impresiona, non estou acostumbrada. Ben, imos co Premio de Educación e Universidade. O xurado formado por Jesús Victoria, profesor da Escola Universitaria Politécnica de Serantes, que dirixiu durante moitos anos e responsable na actualidade do CAP. Manuel Casás, director do Colexio de San Xoán. María del Carmen Fernández Bustavaz, orientadora do Instituto Marqués de Suances.
Manuel Recuero, vicerrector do campus de Ferrol e galardoado co mesmo premio o pasado ano. E Monserrat Mayoral, redactora xefa da sección de Educación e Universidade de Diario de Ferrol. O premio é para a Asociación Chavós. Vemos un vídeo de Chavós. A Asociación Chavós é a premiada na área de educación. A entidade leva 16 anos adicada á integración e ao desenrolo sociopedagóxico da etnia xitana na comarca de Ferrolterra. A asociación desenvolve programas educativos que abarcan todas as idades, dende o primeiro ciclo de infantil ata a formación de adultos. O seu plantel é un apoio constante para os centros escolares que atenden a nenos deste colectivo, que na maioría dos casos precisa unha atención educativa específica. O seguimento personalizado dos alumnos, as clases de apoio e as actividades dirixidas á integración na estructura social, veciñal e comunitaria son o seu traballo diario. Chavós consolidouse como o enlace imprescindible entre os colexios e as familias xitanas ao permitir a superación das barreiras e dos prexuicios. A entidade con sede en Caranza está presidida por Sam Vázquez Abeledo. Entregará o premio o presidente do xurado, Manuel Recuero. Recolle o premio o presidente da Asociación Chavós, Sam Vázquez Abeledo. Quero dedicar este premio ao equipo de traballadores, voluntarios e profesionais da Asociación Chavós que co seu traballo diario fan manter vivo os principios e ideais da Asociación Chavós. Gracias a Ferrol Diario e felicidades. Caballo de coche y te vi pasar. Que era quien lo iba a pensar. ¿Qué comiste ayer? Que te siento tan mal. Meteorismo, meteorismo, meteorismo. Me puse al volante para conducir. Cuando metí cuarta empecé a sentir un tufillo raro que me cortaba el rollo. Meteorismo, meteorismo que venía de ti. Abre la ventana.
gracias. Un placer estar en el primer Congreso Internacional de Medicina Interna. Gracias. Ben, estaban a darnos agora uns consellos sobre educación, porque claro, o rollo do meteorismo e aerofaxia é cuestión de aprender. Donde e como? Porque imaginen vostedes que a todo o mundo se lle dera por expresarse libremente neste local, habería que sair por patas, evidentemente. Ben, seguimos agora co Premio Diario de Ferrol 2002 de Deportes. O xurado formado por Fernando Blanco, concelleiro de Deportes do Concello de Ferrol, Julio Martínez, empresario e presidente do equipo de fútbol sala O Parrulo, equipo que remata xa a súa cuarta tempada na División de Honra. Rocío Rodríguez Longa, atleta cunha brillante carreira deportiva. Manuel Aller, dende sempre comprometido co mundo do baloncesto ferrolterrán e premiado na edición do pasado ano. E Juan Quijano, xefe de deportes de Diario de Ferrol. O premio foi para o equipo Unisa Ferrol femenino de fútbol sala. Vexamos unhas imaxes. Unisa Ferrol representa o tesón dun clube afeccionado. Por este motivo, o xurado do Premio Deportes decidiu galardonar a este equipo que na vindeira tempada cumplirá 15 anos na División de Honra feminina de fútbol sala. É o máximo representante na actualidade dun deporte feminino que desenrolou nos últimos anos unha capacidade de supervivencia espectacular na élite. A precariedade de medios con que convive este tipo de deporte en España non é un inconveniente para Unisa, segundo o seu palmarés. A piques de cumplir 20 anos de vida, o clube que preside Pilar Rodríguez continúa sendo un referente nacional desta especialidade. Un subcampeonato de Liga e un título de Copa da Raíña así o demostran. Durante o último ano, o Unisa Ferrol conseguiu outra vez máis a súa permanencia na máis alta división do fútbol sala feminino e vén de disputar a fase final da Copa da Raíña. Estupendas imaxes donde se ve o esforzo destas grandes deportistas. Isto é traballar arreo e non o de Operación Triunfo. Ben, entrega o premio o presidente do xurado, Fernando Blanco. Recolle o premio Pilar Rodríguez, presidenta do equipo Unisa Ferrol. O están facendo moi ben, moi ben. O están facendo moi ben, moi ben. O están facendo moi ben, moi ben, moi ben. Que lástima, unha muller que sube ao estrado a recibir un premio e non fala. Vaya. Que ímos facer, non tería ganas. Ben, como sabemos que Fernando Blanco é moi amable, para él, para Fernando Blanco, esta canción. Si no quieres a tus fuerzas dividir, ni a Fernando ni a Paul ni dejes ir. Calentito el patio está, ya no se puede pedir más. Ay, amablito, no los dejes ir, porque después te vas a arrepentir y va a ser muy tarde ya. Mirlo Blanco se va, Mirlo Blanco se va. Amablito, no te acuestes a dormir, el trabajo ahora empieza para ti.
el Racing venga, venga a golear, sube a primera división. Ay, amable, ble, ble. Ay, amable, ble, ble. Que esta noche no vas a poder dormir escuchando al mismo blanco repetir. Ben, teño que avisar que temos un teléfono de aludidos, o 648-5567384968. E nada, se queren chamar, poden ir empezando porque leva tempo marcar os números. Chegamos xa ao derradeiro premio que se entregará este ano e non é outro que o Premio Diario de Ferrol 2002 de Cultura. Este me van dar a min, por suposto. O xurado formado por María Manuela, cantante sobradamente recoñecida, pintora e unha artista da cabeza aos pés. Fina Casal, directora xerente da Galería Sargadelos. Eduardo Fra Molinera, profesor do Instituto Concepción Arenal e escritor. Fernando Bores, aparellador de profesión, editor e responsable da Sociedade de Cultura Valle Inclán e home comprometido coa cultura dende sempre, o que lle supuxo recibir este mesmo premio o pasado ano. E Nicolás Vidal, redactor de Cultura de Diario de Ferrol. Concederonlle o premio ao Museo do Humor de Fene. Vemos unhas imaxes. Unanimidade. Os membros do xurado decidiron que o Museo do Humor de Fene reciba este ano o Premio de Cultura pola súa iniciativa única en España e singular no resto do mundo. O artífice do museo, o debuxante Xaquín Marín, é o encargado da dirección dende o seu nacemento hai máis dunha década. O seu empeño en divulgar a través do humor as singularidades da nosa cultura e os feitos que acontecen no mundo segue firme. O escaso presuposto que percibe esta entidade non impide que a súa trayectoria sexa coñecida en Galicia e no mundo enteiro como un dos museos máis novidosos e singulares. Os integrantes do xurado de Cultura destacaron tamén a importancia dos premios Coruxa. Este coñecido galardón recae cada ano en persoas ou entidades sociais que destacaron polo seu sentido do humor ou pola falta do mesmo. O Premio de Cultura de Diario de Ferrol valora o museo pola importancia educativa do humor. O premio será entregado pola presidenta do xurado, María Manuela, e recollerá o premio o ilustrísimo señor alcalde de Fene, Xosé María Rivera Arnoso. Bueno, para o Concello de Fene, que é un concello que sempre tivo entre os seus eixos fundamentales a cultura, a promoción da cultura, o apoio á cultura, é realmente importante este premio. É un día histórico importante para nós, xa que dentro da amplísima actividade cultural que dentro sempre vimos realizando, figura sin lugar a dúbidas, pois, como un pouco como a xoia da coroa, pois o Museo do Humor, que, como aquí se dixo anteriormente, pois trascendeu xa as fronteiras de Galicia, do Estado, e é xa coñecido internacionalmente. Eu coido que é de
agradecidos, o sea, teño que ser agradecidos realmente, por eso teño que agradecerlle, vaya redundancia, a Xaquín Marín a iniciativa que nos presentou no seu momento e o Concello de Fene recolleu e creou dunha maneira moi humilde nun primeiro momento ese Museo do Humor que hoxe día ten esa trascendencia xa tan importante e, por lo tanto, para mí, como digo, un día importantísimo, tanto personalmente como alcalde, como tamén en nome da corporación que represento. Eu teño que agradecer tamén a Diario de Ferrol a concesión deste premio, evidentemente, e tamén felicitalo por o traballo importantísimo que está realizando a prol desta comarca. Un traballo de información, creo que moi acertado, moi atinado, e que, dunha maneira, creo que moi realista, como antes decía o seu director, o director de Diario de Ferrol, pois, bueno, está tamén mollándose, creo que dunha maneira total, para defender esta comarca en todas as necesidades tan grandes que temos. Por lo tanto, tamén felicitar ao Diario de Ferrol, por suposto, e, dende logo, agradecer a todo o xurado no seu conxunto que tuvera ben concedernos este premio que, xa digo, para o Concello de Fene é realmente moi importante. Moitas gracias a todos e a todas. A verdade é que é moi bonito, pero para a cultura, crónicas marcianas. O aún mejor, el programa de Ana Quiro. La televisión, las crónicas marcianas y su show, y eso es difícil de soportar. Por eso yo me voy a Katmandú, me voy, echo de menos a Joaquín Prat y a un tal Valerio Lázaro con sus programas de vomitar y bostezar. Me voy a Katmandú, me voy a Katmandú. Sin las corbatas de Carrascal, ni mamachichos para mirar, si porno el plus tengo que pagar. Por eso yo me voy a Katmandú, me voy. Qué buenos tiempos con la carra. George Juárez me hizo bailar, bigote de Íñigo, Florida Park. Por eso yo me voy a Katmandú, me voy a Katmandú. Si solo sale Tamara Show y eso es difícil de soportar, por eso yo me voy a Katmandú, me voy, me voy. Muchísimas gracias, Lugo, muchísimas gracias. Este premiado que falou era dos meus. Atreveuse a subir aquí a tarima. Sí, señor, como ten que ser. Ben, noraboa a todos os premiados e premiadas. E agora imos continuar a celebración desta festa entre amigos, xa case familiar. E vai a falar un orador que falará no nome de todos os alcaldes de Ferrolterra. Se o ano pasado, que non facía dende esta tribuna, era don Xulio Cribeiro, alcalde de Moeche, esta vez lle corresponde ao alcalde do meu concello, xa pronto Cidade de Narón, e esperamos que algún día patrimonio da humanidade. Con todos vostedes ten a palabra o ilustrísimo alcalde de Narón, don Xoán Gato. Boas tardes, señoras e señores. Seguramente, para todos os que hoxe estamos aquí, a lectura da prensa é unha adición ao que non podemos nin queremos renunciar. O periódico tráenos cada mañá
o pulso da rúa indícanos o estado de opinión do noso pobo. Reflexa a realidade como un espello, pero ademais amplifica e faina trascendente. O periódico é moito máis no caso do Diario de Ferrol, que é o periódico imbrincado na realidade máis próxima. O noso periódico, en definitiva, estimula e promove a participación cidadá, informa, propón debates e contribuye na tarefa de discutir as diversas cuestións que se deciden no día a día da vida dunha persona, dunha institución e mesmo dun pobo ou dunha comarca inteira. Por isto, celebrar o terceiro aniversario do Diario de Ferrol é unha enorme satisfacción. O cumpleanos de calquer proxecto empresarial é, lóxicamente, ocasión para felicitarmos. E se o proxecto é demais periodístico, a ocasión o merece máis aínda. Os cumpleanos, sobre todo os primeiros, implican crecemento. O diario non é unha excepción. Brindounos nestes últimos meses máis páxinas, máis seccións e un amplio tratamento informativo do que todos nos beneficiamos. Existe na comarca, desde hai anos, consenso sobre a necesidade dun medio de comunicación propio que non dea contas do que publica máis que aos propios lectores, os donos finales da publicación. E este papel o asume o Diario de Ferrol, que se empeña desde o primer momento en ofrecer unha visión positiva do territorio xeográfico humano no que vivimos. E digo positiva porque, por desgracia, moitas veces esta comarca, os medios de comunicación non xogaron o papel que deberon xogar. Unha comarca que ten unha enorme vitalidade. Existen empresas punteiras nos seus sectores produtivos respectivos, entidades culturales que desenvolven proxectos innovadores e de calidade, organizacións deportivas de enorme nivel. Durante moitos anos, todas desenvolveron o seu labor, algunhas veces sin saber unhas de outras, pensando quizá que a súa era unha proposta illada nun deserto de iniciativas. E non era certo. Non hai tal deserto. Ferrol Terra é un corpo vivo e compróbase en Narón, onde hoxe se desenvolven moitas das actividades que fan desta comarca un lugar reconocible para o resto de Galicia e mesmo do Estado. Narón creceu nos últimos anos e, a noso xuízo, convértese nun dos motores importantes da comarca de Ferrolterra. Pero Narón precisa igualmente camiñar da man do resto da comarca. O potencial económico, industrial e de nosos servicios da ría sería moito máis importante cando todos xuntos nos collemos da man e camiñemos unidos cara ao futuro. Ferrolterra é unha das máis grandes áreas de población de Galicia e lle gusta e ten orgullo de ter un periódico que o represente non só a Ferrol, senón a comarca inteira e que sexa asimilado como noso voceiro cara ao exterior. O futuro albíscase interesante. As infraestructuras de comunicación que tanto reclamamos, que tanto loitamos, empezamos a ver a luz e xa se acercan na realidade. A planta de gas deixou de ser un proxecto para aventrarse no terreno de execución inmediata. As obras do porto exterior avanzan a bon ritmo, os arsenales de Ferrol seguramente repararán as fragatas da OTAN, os polígonos industriales, o gran polígono de Río Pozo, os dos outros concellos de Fene, etc., están agardando unha urxente actuación dos EPEs, xa que temos demanda en estes momentos de chan industrial de empresas que están á espera no noso concello de actuacións importantes para nós e para a comarca inteira. A comarca avanza e para crecer máis deprisa, entre outras cousas, tamén necesitamos dunha estrategia de marketing na que o Diario de Ferrol ten que xogar, xa xoga moito máis, un papel fundamental e que faga de cohesión dos moitos proxectos que surden e se desenvolven en todos os ámbitos da vida. Estou seguro
de que o camiño iniciado non vai parar, de que a comarca vai continuar crecendo co esforzo de todos e de que o Diario de Ferrol vai gozar de moitos máis cumpleanos exeitosos. Moitas gracias, moito traballo e moita suerte. Boas tardes. Estupendo, estupendo, o alcalde, señor Gato. Gostaríame que cantase esta canción conmigo, xa que todos sabemos que é un gran cantante. E para él, esta canción. Tengo una debilidad, ay qué debilidad, mi vida es un disgusto. Tengo una debilidad, no sé qué pasará si no me doy el gusto. Narón es una ciudad, los reyes lo dirán, me muero ya de gusto. Mi frontera es Portugal, Ferrol un barrio será, Andrés Pena historiará. Tengo una debilidad, vos lo sabéis muy bien, estáis muy enterados. Tengo una debilidad, no la puedo ocultar, escudos blasonados. Me lo dice el corazón, Almenas en Narón, vendrán los ilustrados. Me tenéis que disculpar, me tengo que preparar para relevar a Aznar. Gracias. E agora, como colofón, como broche de ouro, presento o último touro da tarde. Quero dicir, o último alcalde da tarde. Ben, con todos vostedes, o ilustrísimo alcalde de Ferrol, don Xaime Bello. Apreciado director, estimados alcaldes, ben queridos amigos e ben queridas amigas, pasaron 3 anos e medramos xuntos, vostedes, xornalistas, fotógrafos, infógrafos, comerciais, administrativos, traballadores e traballadoras de Diario de Ferrol. E eu, que me tocou a honra de presidir o goberno do concello que queremos, toda unha aventura digna do noso amor e da nosa dedicación intensa e responsable. Quero lles decir que, de alguna maneira, somos algo semellante, coincidente no tempo e na preocupación porque Ferrol mellore e loite polo futuro que merecen os seus homes e mulleres, despois de tantos anos sometidos ao longo letargo que nos impuxeron as circunstancias e algunhas maneiras de facer política. O xornal que hoxe nos reúne para celebrar o seu 3º aniversario está a dar testemunha do cambio que experimenta unha cidade que ten moitas cousas que facer. A Praza de España, o Teatro Jofre, o Castelo de San Felipe, a rehabilitación da Madalena, Ferrolvello e Recimil, o Conservatorio de Música, a Escola Oficial de Idiomas, o Auditorio. Por avanzar, ata empezamos a tocar coa man o comenzo da fin da incomunicación ferrolá con ese traxecto final e tan agardado da Autoestrada do Atlántico. Ou coa construción do porto exterior, por exemplo, nestes 3 anos de vida de Diario de Ferrol, a cidade que lle presta nome encarrilou o seu progreso cara a un futuro prometedor e suxestivo. As páxinas do xornal que homenaxeamos aquí pasaron o espello día a día durante estes 36 meses para darnos a imaxe cercana do transcorrer ferrolá. Diario de Ferrol naceu coa vontade de acender unha luz na cidade das luces e está a percorrer o seu camiño co facho flamexante. Teño que dicir
que non podía ser doutra maneira, a capital setentrional de Galicia, que non é outra máis que Ferrol, acáelle ben a tradición xornalística. Díxenvolo o ano pasado e volvo a lembrárvolo agora. Sodes herdeiros, o xornal e cada un de vós, da longa historia de periódicos e revistas que marcaron a vida da nosa cidade dende a aparición del Águila en 1845, no que se deu a coñecer Benito Viceto, ata a difusión diaria das vosas páxinas. No longo ínterin, cheo de acontecementos, cambios e algún sobresalto, Ferrol mantivo sempre unha relación específica e interesante cos medios de comunicación que lle foron propios e que dunha maneira ou doutra souberon conectar coa defensa dos intereses ferroláns. Os xornais, dignos de levar o seu nome, fan voar as palabras. Son elementos imprescindibles para construir e conservar a memoria dunha nación, dun pobo, dunha cidade ou dunha comarca. No século da comunicación global e do desenvolvemento imparable das tecnoloxías da comunicación, non se podería entender a realidade que nos toca vivir sen os medios de comunicación máis achegados e máis propios dunha comunidade. E dentro deles, a prensa escrita resulta fundamental. E máis aínda, para unha cidade como a nosa, que quere acordar dun sono que durou demasiado tempo. Se me deixaran parafrasear aquel vello dito da vosa profesión que acostuma a sentenciar que as vosas noticias non son noticia, eu comezaría por darlle a volta. En Ferrol, como di o anuncio do Concello que hoxe publican vostedes, as boas novas son noticia. E sono porque merecen selo e porque todos e todas necesitamos reafirmarnos no compromiso e na vontade de defendermos a nosa cidade e a nosa comarca por riba de individualismos e de intereses particulares. Ferrol merece a nosa mellor dedicación e exixe que esteamos atentos e vixiantes sobre as súas necesidades, as súas inquietudes e a súa vocación de futuro. Pídolles, polo tanto, mulleres e homes de Diario de Ferrol que queiran e que saiban responder ao reto informativo que lles presenta a cidade do Mar para facela como todos queremos que sexa, libre, moderna, ilustrada e doadamente habitable. Ferrol é sinónimo de loita pola vida e polos dereitos das persoas. Oxalá que todos saibamos conducila aos mellores logros e ás mellores metas. E xa que falamos de retos, temos diante de nós o de converter os castelos da Río e Arsenal en patrimonio da humanidade. Dentro de moi pouco, o vindeiro día 27, os membros da Mesa do Parlamento de Galicia, encabezados polo seu presidente, vannos facer unha visita para achegarnos ao acordo tomado polo Pleno do Parlamento o pasado 21 de marzo, apoiando a nosa candidatura. Será un paso máis, pero non un paso calquera, cara ao porvir que desexamos para Ferrol. Mentres todo isto chega, dende o director ata todos e cada un dos traballadores e traballadoras deste xornal, recibide unha vez máis os meus parabéns e o meu voto de ánimo. Felicidades a todos os premiados este ano e longa vida Diario de Ferrol. Boas noites e moitas gracias. Sí, señor. Agora vai haber que cantar Ferrol living in celebration. Casi, Ben. Antes de rematar, imos dar a coñecer os nomes dos afortunados gañadores das dúas viaxes para as dúas persoas cada viaxe, ao Caribe, nin máis nin menos. Se temos por aquí a urna, eu chamarei os meus dous inocentes amigos para que me axuden a elixir os gañadores. Por favor, invadide o meu territorio. Gracias. Que nervios. En fin, coido que hai que esperar, porque están saudando, normal. Protocolo, todo isto protocolo. Ben, como imos facer?
creo que si non, non sei. Eu pensaba que podíamos sacar unha, e a quen lle toque, pois que se vai ao Caribe. Xa é. Vale. Sacudo. Non me chega a man para tapar, pero... Ben, coido que xa está. O agraciado é o alcalde... Perdón, o número 1907. Noraboa, non sabemos quen é. Se está por aí... Si quere vir a pola viaxe, si non nos quedámonos con ela, non hai problema, eh? Bueno, non somos tres, pero un paga e xa está, non? A ver, repito, o 1907. Parecido á cervexa. Ai, ben, é un home, sí. Non sei se terá parella, terelle que preguntar. Xa verás que coña cando lle digamos que o viaxe non é ao Caribe, sino a Mandiar. Un aplauso para él. Que non vai disfrutar, xa ven. Realmente non sei moi ben para que ven. Debe de ser para comparar a súa entrada co número que temos nós. A ver, queremos velo, todos. Non sei se ten con quen ir, senón... Si, quere agradecer. Cuidado coa tarima. Bueno, primeiro agradecer a Diario de Ferrol que me deu a sorte deste premio e segundo a agradecer aos meus amigos de Chavós polos cales vimos aquí a darlles un aplauso polo seu premio e moitas gracias. Pues nada, iso, se non tes con quen ir xa sabes, eh? Ben, o seguinte premiado, vexamos. Hai que sacudir, porque senón xa se sabe. Deste viaxe vai o 1876. Un aplauso ao 1876. É unha sensación extraña isto de aplaudir os números, pero hai que facelo, é protocolo tamén, como todo. Nada, se non aparece o 1876, damos aquí ao alcalde do meu concello. Non aparece? Bueno, imos... Anda, outro rapaz, teño máis oportunidades todavía. Imos comprobar. É certo. Deixo falar porque non me mira demasiado ben. Gato, lo siento. Sé que querías ir al Caribe, pero... Bueno, muchas gracias a Diario de Ferrol. Ben, creo que logo vos podedes poñer en contacto coa organización ou algo así. Nós non vos vamos a dar a viaxe, que quede claro, eh? Ben, pois como sei que están desexando ver os fabulosos Fucking Brothers e como sei que coñecen o seu repertorio, porque xa oíron que é super coñecido, poderían facer o favor de axudarlles nos estribillos e así facer gala da boa fama de vos cantantes que temos en Ferrolterra. Os señores alcaldes tamén, aquí non se libra ninguén. Ben, pois antes quero despedirme agradecéndois a súa atención e a súa cordialidade. No nome de Diario de Ferrol, gracias polo significado apoio que mostraron dende o principio. Gracias por confiar en Diario de Ferrol e gracias pola súa presencia, porque como sempre repetimos, vostedes son a nosa única xustificación. Ata sempre e moitas gracias. Vos deixo en compañía dos únicos e fabulosos Fucking Brothers. Cuando yo era pequeño mi mamá quería que fuera truno, pero a mí lo que más me gustaba era la Fórmula 1. Pero un día mi padre me llevó de la mano al Jarama. En todos los circuitos del mundo soñé que ganaba.
Miki Lauda, agárrate fuerte, Miki Lauda, que viene una curva, Miki Lauda, oreja a la plancha, Miki Lauda, Miki Lauda, agárrate fuerte, Miki Lauda, que viene una curva, Miki Lauda, oreja a la plancha, Miki Lauda. Ya de mayor yo fui el primero de mi autoescuela, con mi carne nuevo y mi panda de una vuelta a mi abuela. Hijo mío, en esto del volante eres una fiera, júrame que serás campeón antes de que me muera. Venga, ya saben el estribillo conmigo. Miki Lauda, agárrate fuerte, Miki Lauda, que viene una curva, oreja a la plancha, fatal, Miki Lauda, agárrate fuerte, Miki Lauda, que viene una curva, Miki Lauda, oreja a la plancha, Miki Lauda. Emulando a los grandes me compré un Renault 5 Turbo y a 200 por hora me potré en la fuente de Neptuno. Me quemé media cara, la oreja y perdí las cejillas, y en los sueños los tunos me cantan esta nonadilla. Ahora todo sí, Miki Lauda, agárrate fuerte, Miki Lauda, que viene una curva, Miki Lauda, oreja a la plancha, Miki Lauda, otra, arriba, Miki Lauda, agárrate fuerte, Miki Lauda, que viene una curva, Miki Lauda, oreja a la plancha, Miki Lauda. Eira Nova, Eira Nova, Eira Nova, Eira Nova. Gracias. Chuleta, chuleta, otros somos vecinos, Danado Carballiño, chuleta, chuleta, otros somos vecinos, Danado Carballiño, chuleta, chuleta, hey Jaime, escoito que debo decir, non quero máis pescado que sexa congelado, fentola do capacho, marisco africano, tampouco bacatola, nin carne adulterada, leituga con sulfato. Queresme matar, chuleta, chuleta, outros somos veciños, Danado Carballiño, chuleta, chuleta, chuleta. Chuleta, chuleta, outros somos veciños, Danado Carballiño, ternera galega, ternera galega, moda galega, moda galega. Verdad que estou de cine, eu son unha sex machine, turista despistado, sempre condenado, fentola do capacho, marisco africano. Eu son unha sex machine, eu son unha sex machine. Chuleta, chuleta, outros somos veciños, Danado Carballiño, chuleta, chuleta, chuleta.
gustaría, desde aquí, rendirle un pequeño homenaje al exministro señor Arias Cañete y su magnífica actuación en el caso de las vacas locas. Fódeme un montón, o clenbuterol, por iso como eu, carne de friol, outra, fódeme un montón, o clenbuterol, por iso como eu, carne de friol, chuleta, chuleta, outros somos veciños, al lado Carballiño, chuleta, chuleta, eu son unha sex machine, eu son unha sex machine, chuleta, hasta sempre Santiago, moitas gracias, unha forte aperta para o Heraldo de Aragón por habernos traído hasta aquí, gracias, hasta sempre, adeus Ferrol.